biodiésel, partindo de aceite de cociña novo ou usado. É importante que este seco e perfectamente filtrado, alcohol de queimar ou metanol puro, hidróxido sódico que disolvemos en metanol. O hidróxido sódico en metanol tarda máis en disolverse que en auga. Pódese disolver axitando no axitador magnético. Pasamos o aceite, 100 ml, ao matracer Erlenmeyer, donde se vai realizar a reacción. Emborcamos a mestura alcohólica sobre o aceite, arrastramos a sosa que quedou sin disolver perfectamente, acaba de disolverse agora ao reaccionar, introducimos a barra agitadora e poñémolo sobre a placa calefactora. A reacción que está producindo é unha reacción de transesterificación. Está axitando durante unha hora a temperatura constante de 55 grados. Con ese termómetro controlamos a temperatura. Retirámolo da placa e deixámolo en repouso durante 12 horas. Aquí temos a mestura biodiésel-glicerina, despois de estar reposando unha noite. A fase máis densa está abaixo é a glicerina e a fase menos densa está arriba é o biodiésel. Aproximadamente as cantidades son de biodiésel 100 ml e de glicerina 20 ml. A cantidad que pesamos de sosa eran 0,36 gramos. Agora separamos as dúas fases decantando, separamos o biodiésel, no fondo do Erlenmeyer queda a glicerina. Este biodiésel que preparamos podemos utilizar para a combustión en calqueira motor que sexa diésel.